Desde o Concello, desde a Concellería de Medio Ambiente, co proxecto Ríos, vamos a facer unha limpieza do río Cabrón o día 3. Esperamos que todos os veciños e veciñas de Ordes que estén interesados en manter o medio ambiente, sobre todo os ríos, porque é unha cousa moi importante para a calidad de vida tanto da xente como de toda a fauna e de todo aquilo que se move dentro da natureza, todo o que sea conservar os ríos, conservar os montes, conservar os nosos espacios é fundamental. Por eso que, esta limpieza de ríos vais a facer con 25 ou 26 concellos máis ao mesmo tempo, é para concienciar un pouco de que os ríos deben de estar limpios, debemos de conservalo e, sobre todo, pois aspirar a que deixalos limpios e terlos limpios para que tanto os nosos descendientes e como o resto de toda a población que veñan dentro de anos pois encontren uns ríos sans e non uns ríos que son verdadeiramente unhas cloacas. Por eso que pedimos a todos, esta xuntanza vais a facer sobre as 11 da mañán ali na vía que vai hacia Lanzada e a carretera que vai hacia Gorita, ali estaremos ás 11, ali é o punto de encuentro, esperamos unha participación importante de veciños e veciñas para facer esta limpieza do río Cabrón o día 3.